O falecemento dun home no Pac da Estrada a comezos deste mes por falta de persoal e para Somos Cambados, Somos Ribadumia, Somos Maioría Vila García, Gañemos Vilanova e Somos Sanxenxo a pinga que rebordou o vaso. As formacións vinculadas á Marea creen que chegou o momento de reclamar responsabilidades. Piden dimisións para que un capítulo tan tráxico como o da Estrada non se repita en ningún centro de saúde. Entendemos que chega o momento de exixir a dimisión tanto o Conselleiro de Sanidade como o xerente do Sergas, como o xerente da área sanitaria Pontevedra-Salnés, porque, dende logo, a cidadanía non pode seguir tolerando o que está facendo o Partido Popular ca sanidade pública, que a está, dende longo, desmantelando e favorecendo os intereses privados. Os grupos municipais desas formacións levarán aos seus respectivos plenos unha moción en defensa da sanidade pública. Ademais, pidenlle aos usuarios dos ambulatorios que denuncien situacións nas que os recortes ou a falta de persoal supuxeron un empeoramento da calidade dos servizos. Os propios usuarios dos centros deben reclamar por escrito cada vez que teñan algún tipo de problema, porque se non existen reclamacións por escrito, o PP vai nos dicir que o problema non existe. Entonces é moi importante que se reclame en Ribadumia. Xa dende Somos Ribadumia, ademais, enviamos un folleto ás casas dos veciños explicándolle cal é a situación que temos en Ribadumia, con un único médico, a saturación que hai no centro. As formacións denuncian que durante este verán a falta de médicos na atención primaria nos puntos de atención continuada en pediatría son a norma e non a excepción. Lembran que este desmantelamento da sanidade que agora denuncian vense cociñando dende hai tempo. Levamos xa todo o ano, todo o inverno, toda a comunidade, todos os salnés protestando en defensa da saúde pública mediante a plataforma con sanitarios, con persoal do Hospital do Salnés e con usuarios. O sea, isto xa non é isto puntual, sino que se ven arrastrando durante todo o ano. O sea, xa levamos, isto víamolo vir. A moción conxunta foi presentada esta mañá en Cambados nun acto no que participaron concelleiros e voceiros daqueles concellos do Salnés nos que as marcas vinculadas á Marea teñen representación.